Ana, a miña muller, traballa no Departamento Municipal de Servicios Sociais. Este ano imos pasar uns días nunha desas vilas con Encanto. Por iso Ana pasou pola axencia de viaxes para contratalo. Para nós, é moi importante atopar unhas condicións axeitadas para gozar do turismo. Aínda que Ana tamén conduce, nestas vacacións levámolo o meu coche. Parece unha vila pequena, pero creo que poderíamos dicir que esta sí é unha vila accesible. O espazo reservado para minusválidos é esencial. Ás veces, a xente non se decata de que se tes que manexarte cunha cadeira de rodas, necesítase máis espazo. Ana viu na axencia de viaxes que aquí dispoñían de quads adaptados. Está entusiasmada coa idea de alugar uns para dar unha volta polos arredores. Pois non está nada mal, crin que era máis complicado. Esta é a actividade que nos recomendaron no hotel. Imos probar, a ver que tal andamos de puntería. Carai, parecía máis sinxelo. Ana sempre tivo moi bo ollo. A ver que tal se lle dá a ela. Vaya, este mozo sí que ten puntería. Ben, imos seguir coa nosa ruta. É un pouco tarde e hai que voltar á vila. Agora que xa non queima tanto o sol, está ben baixar á praia a refrescarse un pouco. Menudo invento isto das cadeiras anfibias. Antes, cando íamos á praia, Ana sempre quedaba na beira. Agora podemos gozar xuntos da auga. Hoxe foi un día completo. Se os servizos son accesibles, todos poderemos gozar ao máximo.